Este é o limiar do meu libro As razóns do galego, apelo á cidadanía. O idioma galego está a vivir un momento crítico, seguramente decisivo, pois de como se resolvan as dificultades nos próximos meses e anos vai depender o seu porvir. A sociedade galega, a súa maioría, pode decidir que non paga a pena seguir esforzándose por construir un futuro para o noso pasado e, consecuentemente, relegar o idioma do país convenientemente embalsamado ao Museo das Antigüidades máis ou menos venerables. Ou, pola contra, pode optar por perseverar na obra, difícil, sen dúbida, pero tamén fermosa e instigante, de rescatar da incuria e revitalizar o idioma galego ata conseguir o seu pleno e libre desenvolvemento. Para o que xa non existe moito lugar é para unha supervivencia precaria en condicións pouco ou nada dignas, que parece ser o que, con outras palabras, se nos pretende ofrecer. Que cidadán ou cidadá mínimamente despexado vai preferir vivir instalado nunha lingua de segunda categoría? A conciencia desta situación e a preocupación polo dilema que acabo de expresar son os motivos fundamentais que me animaron a dar o prelo ao seguinte volumen.